A través dunha moción que levarán a pleno a vindeira semana, o Bloque Nacionalista Galego solicita a mellora do aparcadoiro de San Lázaro, empregado a cotío por un gran número de persoas para deixar os seus vehículos. Aínda así, os nacionalistas denuncian o mal estado desta zona de estacionamento, cun firme deficiente e que carece de sinalización, tanto horizontal como vertical. Dende o BNG tamén apuntan á necesidade de delimitar as prazas para os vehículos. Estamos no aparcamento de San Lázaro, é unha zona que está usado por moitos veciños e veciñas da Pobra para aparcar os seus vehículos, é unha zona que dá servicio a unha parte importante do noso concello e a nos parece que a situación na que está ahora mismo é manifestamente mellorável, non? O seu firme, tanto de entrada como todo o que é a zona de aparcamento está absolutamente deteriorado. A nos parece que é necesario renovar o firme, eliminar todas as fochangas que hai na súa entrada en outras zonas da propia zona de aparcamento e a maiores tamén fai falta, nos parece que unha señalización vertical e sobre todo unha señalización horizontal para que esta zona de aparcamento cumpla axeitadamente o servizo que ten que dar.